Hola, boas tardes. Hoxe estou aquí con meu avó. Hola, avó, que tal? Que che parece se che fan unha entrevista sobre a noite de San Xoán que vais aproximando? Pareceme moi ben, eu podo che explicar o que facíamos. Pois ben, a primeira pregunta que che teño é que a nosa familia ten algunha tradición que fagamos na noite de San Xoán? Hombre, claro que sí, facíamos un ramo. E de que facéis o ramo? O ramo levaba varias cousas. Por exemplo, puñemos a xesta. A xesta, pa que se puña? A xesta puñase para varrer a casa de noite, coa intención de botar os malos espíritus fora. Afastándonos un pouco dese tema da noite de San Xoán, hai algunha erva en particular que utilizabades para sanar, curar ou para algunha tradición? Pois sí, nese ramo tamén puñamos a arbeloa ou a erva de San Xoán, que se chama. Para que se puña? Pois para queimábase na cociña para botar tamén os espíritus fora. É o demo. Bueno, e despois tamén se puña o fiuncho. E o funcho porque se puña? Dicía a tradición que curaba a envidia e o mal de ollo. Tamén se puña o romeo. O romeo era unha planta que todas as casas de Galicia e o temos. Para que se puña o romeo? Dicía a tradición e dice que cura. Queimábase ou fervíase na cociña para se había un enfermo que curase. E ao mesmo tempo valía para dolor de cabeza, para dolor de garganta, en fin. E despois puñamos tamén unha arma que lle chamábamos a María Luisa. A María Luisa dice a tradición que tiñan que as mozas solteiras ir ao monte a cortala e traela para casa e así encontrarían un mozo querido e o seu amor. Moi ben, moitas grazas e xa sabemos que facer esta noite de San Xoán. Chao! Chao!